Ola, son Espe Broullón e recentemente defendín a miña tese de doutoramento na Universidade de Vigo, na que estudamos as capas finas de fitoplancto nas rías galegas. O fitoplancto é a base das redes tróficas nos océanos, ou, como di meu pai, a comiduría, xa que deles alimentan o resto de seres vivos no océano e, pois, en última instancia, tamén nós. As capas finas de fitoplancton son como unha proliferación destes organismos unicelulares que conforman o fitoplancto. Son unhas estruturas que teñen unha forma como de alfombras no océano, poden extenderse por varios kilómetros e ocupar, pois, por exemplo, a ría enteira. Funcionan como un oasis de supervivencia para algunhas especies de fitoplancto, pero aínda non se coñece exactamente por que, onde e con que frecuencia aparecen nas rías galegas. Entón, isto foi o que estudamos na miña tese, entre os achazos que topamos foi, por unha parte, que persisten máis na ría de Pontevedra, que coincidindo con que esta é a ría na que máis toxina producida por algunhas especies de fitoplancto hai, e tamén coincide co feito de que esta ría é unha ría moito menos turbulenta se a comparamos coa ría de Vigo ou a ría de Arousa. Como achado así inesperado, tamén topamos que un mecanismo polo cal o fitoplancto pois é moito máis persistente dentro das rías se o comparamos coa parte de fora. E isto pode ser a explicación de por que o interior das rías é moitísimo máis productivo e ten unhas augas moito máis ricas que a parte de fora das illas atlánticas.